Cónteme, por que lle interesa este posto, sendo unha profesión de homes? Gústame conducir, ademais xa traballei nunha empresa de transportes. Canto tempo hai que vostede ten o carné? Pois cerca de 8 anos. Tivo que repetir algún exame? Sí, o práctico, a segunda. Mulleres, que lle imos pedir, non dan máis. Canto tempo estivo na súa anterior empresa? 5 anos, pero como houve reducción de persoal, xa sabe, os novos, pero enviei unha carta de recomendación no currículum. Recibíuna? Sí que recibín, pero... Vostede sabe idiomas? Sí, o inglés é perfección. De feito, estudiei a carreira en Inglaterra e en francés teño un nivel medio. Moi ben. E vostede ten parella? Sí, estou casada. Moi ben. E pretende ter unha familia? Nun futuro, cando estabilice a miña vida. Moi ben, pois iso é todo. Xa chamaremos. Moitas grazas. A vostede. Señorita García, chama ao señor Calvete. Bos días, o señor Calvete, non si? Pode sentarse. Bueno, pois... Dígame que é o que lle fixo presentarse a este traballo. Pois eu xa tevi tesista ali... Bueno, a mí gustame conducir sempre. Xa, sempre. Que estudos ten? Eu estudos teño graduado... Fai... 3 anos ou por aí fará que teño graduado. Canto tempo estivo de taxista? Eu de tesista tuve 2 anos ou 2 anos e algo por aí, máis ou menos. Tampouco levo moito tempo, non? De canto tempo hai que ten o carné? O carné fará 3 anos ou 4, fará que teño o carné por aí. Non? Sabe que son necesarios idiomas, non? Pois eu pouco, eu ni papo eu inglés, ya averiguar fandango e ya hello e pouco máis, pero necesario pila vida. Gústame moito, a verdade, para este posto. E ino de chamar eu mesmo para ratificar o seu posto. Sí, pois non, foi moitas gracias, hombre. Preciosa, chama a señora Castro. Xa vou. Conta, por que lle interesa este posto? Gústame conducir, e ademais xa traballei nunha empresa de transportes. E logo, sendo tan nova, xa fai anos que tes o carné? Co traballo que vos costa as mulleres, debe ser a única. Si, saquei nos 18 anos, a primeira. Pois serás a primeira. A miña muller xa me arruinou con tantas prácticas. E ti pensas conducir e levar a xente importante a traballo para mulleres? Vai este de tomar por cu. Ainda non ten modales. O dito, o mellor, o señor Calvete. Estas mulleres non teñen vocación, que vayan coidar os homens a casa. Señorita García, chama ao señor Calvete que veña a firmar o contrato. Cantos kilos se lleva esta plata? Ti non te enteras de nada, Vaya. Vos non vai para nada. Bo. Parta de aí que xa faco eu. Don Alberto! A ver, que pasa aquí? Que pasa? Non fai nada a ver, está a facer o outro vez. Bueno, pois deixa que faga él e que vai... A seguro? Sí, Vamos. veña. Sei que deixa para ver aquí as mulleres, certo? Vai aquí sempre non vas. Sí. Que amo reloj. Fui a mecánica, ven. Foi ele? Sí. Algún problema? Non, está moi ben, vale, moitas gracias. Calla aquí. Non sabes facer nada ben? Ni unha puta gaña. Que mierda. Tamén vas a camisa de susto. Pois tu irmão un sábado dicía o mismo, levou tapa, reacción e cotillón. Levou máis marca da boa.
Mira que están estes cabros ligando coa camareira. Venga para casa. Fixaxe esa comida? Non, can apañados. Vos o que non a mandar nada boa. Como que libo un irmán dese. Que machistas sodes, o de carallo. Vai tendo para casa que hoxe vai ser gorda. Como a túa nai. 3 días despois aparece o cadáver de Ramira na súa casa. A Policía Municipal de Tella corrobora. O seu home asesina mentre fregaba a louza. 3 puñaladas no peito e 2 patadas na entreperna, un xarrón golpeado na cabeza. Con esta vítima suman 63 a violencia machista. A muller deixa 4 fillos que pasarán a unha casa de acollida á espera de alguén que os adote. Vaya miña, falla o penalti. Bueno, entón non subo dos os fallados, Muller tiñas que ser. Un chiste sobre mulleres. Que unha muller embarazada dunha nena. Un pa de limpieza. Embarazada dunha nena. E un neno, un pa de limpieza crustácea. Sei outro. E cal é a última botella que colle unha muller despois dunha festa? A de lejía. Eu tamén sei. Que fai unha muller fora da cociña. Turismo. É que fai unha muller do lado da lavadora e da plancha. Foto de familia. Crees que son solamente chistes?